Amplo seguimento da primeira xornada de folga das 3 convocadas entre o cadro de persoal da empresa de automoción Aludec. Unhas 300 persoas participaron nos piquetes e nas concentracións que se desenvolveron durante todo o día diante dos distintos centros de traballo que a compañía ten nos polígonos do Campiño e da Reigosa. É un día de folga máis histórico nesta planta, está transcurrindo con toda a normalidade e está secundada por unha parte importante dos traballadores, non? Os motivos fundamentalmente, como xa é conocido, pois eso, despois de 13 reunións de convenio colectivo, despois de un ano e medio sin convenio, con convenio caducado, bueno, pois os traballadores deciden de pasar a movilización para exigir da mesa negociadora e da propia patronal pois que poña encima da mesa propostas que sean asumibles por todos os traballadores, non? Dende o sindicato CIGA reclaman varias medidas, entre elas un incremento salarial que sitúe as retribucións ao remate do convenio un 5% por enriba do establecido no convenio de químicas. Tamén que a revisión salarial se realice en base ao IPC e rexeitan a última proposta da empresa que pasa por asociar esta mellora dos salarios a un plus de absentismo. Nós consideramos que o plus de absentismo non é para incrementar ningunha retribución salarial, todo o contrario, o plus de absentismo pode ser para outras cousas, pero non para dar salario aos traballadores, non? Entonces, eso non nos parece asumible e dentro desa negociación desa retribución salarial non pode figurar de ninguna das maneiras o plus de absentismo, a non ser que ese plus de absentismo pois que sea noutras condicións e non as actuales que están agora, non? Reducir a xornada laboral, revisar a clasificación profesional ou que as baixas por enfermidade común deixen de computar a hora de ter dereito ao plus de absentismo son outras das medidas que reclama o sindicato. Ademais, a CIGA pon o foco no alto nivel de precariedade na empresa e sinalan que ao redor de 300 dos 900 traballadores son contratados a través de empresas de traballo temporal. Bueno, pois xa sabemos o que pasa. Incluso hai categorías profesionales que os traballadores de TT cobran menos que os que son contratados pola propia empresa, facendo o mismo traballo. En fin, hai unha serie de irregularidades laborales e salariales que temos que abordar xa neste convenio, non? E un pouco o que estamos reclamando. Os sindicatos volven estar convocados este xoves a unha nova reunión da mesa de negociación do convenio. Así as cousas, a CIGA mantén polo de momento a convocatoria de 2 xornadas máis de folga para os días 15 e 17 de xullo. Temos convocada a folga para o día 15 e o día 17 da semana que ven. Un pouco tamén é para que a empresa tome nota de que non é ningunha bola, non é ningunha mentira, sino que existe unha demanda real de un colectivo importante de traballadores que queren mellorar as súas condicións laborales.